Na miña época o folión tivo momentos de esplendor e momentos terribles. Félix Pérez Román pregoou as festas patronais de Chantada. Veciño do barrio de Zaquín de pais leoneses, profesor e embaixador de Chantada nas Illas Canarias, Félix foi carroceiro, organizador e gran activista do folión e agora pregoeiro con coñecemento de causa das festas patronais da súa vila. Un discurso extenso, pero cheo de contido e de emoción, serviu para abrir oficialmente os festexos despois do folión de carros. Síntome moi orgulloso de poder ser pregoeiro do folión porque eu fixe moitos folios, organicei moitos folios, presentei moitos folios e fui xurado de moitos folios. Tocou todos os paus do folión? Todos, hasta vendo lotería en Canarias. Do folión? Do folión, de Nadal. Só me faltaba ser pregoeiro, xa o fixen todo. Cal é o mellor papel de todos eses? O de facer os carros. Por qué? Levo moi dentro de min todo isto porque empecé a facer desde moi xoven. Eu sinto moito e non sei. Cantos anos estivo vostede máis ou menos facendo carros no folión? Uns 15, de 15 a 20 anos. E algún carro do que teña especial recordo ou algunha anécdota? O campo da feira. E algunha masa do millo tamén, porque fixemos varias, algunha delas tamén moi ben. Cando veo, fixemos un que levamos o primer premio, cando veo para Guiribarne, que para min, como dixe no pregón, quixemos que se fixera de interés turístico e non foi posible, que non fixeron nin casa. Coméntenos tamén un pouco, porque fixo moita referencia a dúas figuras que foron compañeiros seus nun emotivo recordo. Mire, Segundo Navasa, Faquis, fixe moitos carros con el e organicei moitos folios con el. Para min era como un irmán, ou máis que un irmán. Sentín moito da súa morte, que me emociono cando falo dele. E non podo dicir nada, igual que con Valencia. Valencia fixen as festas con el. E as festas fun máis de 25 anos de comisión da festa. E como ve hoxe en día o folión? Como cambiou o folión? Cada vez vai a mellor, pero eu voto un pouco que vexo moita casa e vexo pouco paisaxe dos aquí. E para mí o folión é o carro e é a xugada de vacas. Intentouse recuperar un pouquiño, a ver se eso consigue manterse. Bueno, sí, eu penso que sí que se mantendrá, porque hubo moitos anos, hubo algún ano que casi desaparece. Como dixen, hubo casi 10 anos que non hubo folión, cando eu era un neno. Bueno, no 64 volveu a empezar hasta hoxe, aínda que nos 80 hubo un momento moi difícil que casi volve a desaparecer. Se daquelas desaparece o folión, hoxe non estaríamos aquí facendo folión. Como ve? Ve que hai futuro? Moito. Con esta asociación, moitísimo. Están facendo de maravilla. E veño todos os anos. Ademais, podo dicir que calquer chantadino que vaya a Canarias, sobre todo a Tenerife, ali me tendrán.